Un mítico grupo de rock Los Suaves acaba de anunciar que suspende o concerto de despedida que iba a celebrar en Ourense en decembro por lo estado de saúde de Yossi. O seu cantante Yossi sufrió un accidente en xullo nun concerto en Santander. El segundo día o grupo nunha rede social o cantante vaise recuperando daquela caída, pero aínda non está ao 100% para subir o escenario. Dende hai meses todas as entradas estaban vendidas para ese derradeiro concerto de 17 de decembro. Agora a organización vai comezar a devolver os cartos.